Os meus irmáns, este pecado moito, por presente, por omisión, pola miña culpa, pola miña grandísima culpa. Por eso ruego os inocentes María, todos os santos e santos do ceo, e a vos tamén, mis irmáns, que recedes por min a Deus noso Pai. Lectura dos Feitos dos Apóstoles. Naqueles días Pedro faloulle a xente e dixo: Israelitas, de que vos maravillades? Por que mirades para nós como se fixéramos andar este home polo noso poder e virtude? O Deus de Abraham, de Isaac e de Jacob, o Deus dos nosos pais, foi quen glorificou o seu servo Xesús, a quen vos entregastes ante Pilato cando xa este decidira ceibalo. Rexeitastes o santo, o xusto, e pediste a liberdade para un homicida. Matástelo dono da vida, pero Deus resucitouno dentre os mortos e nós somos testemunhas. No obstante, irmáns, eu ben sei que o fixestes por ignorancia, tanto vos como as vosas autoridades. Pero Deus cumpriu así o que dixera polos profetas: o Mesías tiña que padecer. Polo tanto, arrepentídevos e convertédevos, para que se vos perdoen os vosos pecados. Palabra do Señor. Gracias a Dios. Aluméanos, Señor, co relampo dos teus ollos. Aluméanos, Señor, co relampo dos teus ollos. Aténdeme, meu Deus, cando te invoco, pois ti és a miña defensa nas loitas da vida. Ten piedade de min e escoita a miña oración. Aluméanos, Señor, co relampo dos teus ollos. Son moitos os que din: quen poderá darnos a felicidade? Aluméanos, Señor, co relampo dos teus ollos. Aluméanos, Señor, co relampo dos teus ollos. Deítome en paz e durmo de contado, pois só ti, meu Deus, me das seguridade. Aluméanos, Señor, co relampo dos teus ollos. Lectura da primeira carta de San Xoán. Meu fillos, escribo vos isto para que non pequedes. Mais se alguén pecar, temos a un que nos defenda ante o Pai, a Xesús Cristo o xusto. El é a vítima propiciatoria polos nosos pecados, e non só polos nosos, senón tamén polos de todo o mundo. Nisto sabemos que o coñecemos, en que cumprimos cos seus mandamentos. Quen diga que o coñece e logo non cumpra cos seus mandamentos, ese tal é un mentireiro e non está con el a verdade. Mais no que garda a súa palabra o amor de Deus é verdadeiramente perfecto e nisto coñecemos que vivimos nel. Palabra do Señor.
Irmáns ben queridos, paz e ben. A palabra de Deus sempre deixa na nosa intelixencia que tomen conciencia e responsabilidade do que significa a televisión na familia. Porque, en realidade, a televisión entrou de feito a formar parte da familia. É un máis de casa. A súa presencia constitúe unha realidade a que se lle abriron as portas e as ventanas para que entre no fogar e sexa considerada dentro del case como fonte primaria de noticias, informacións, cultivo do ocio e actitudes ante o uso da televisión dentro da casa. Os pais son os primeiros responsables da educación dos fillos, tamén nesta materia. Non debe afastar nen a cuestión do canto tempo ou de como ha de ser ese tempo adicado a ver a televisión dentro da familia, cunha atención especial aos fillos menores, sen aplicar criterios de valoración moral aos programas concretos que se ofrecen sen deixar de lado tanto o fondo como a forma da palabra e da imaxen emitidas. As asociacións de usuarios e televidentes, na nosa mirada, ha de imperar o señorío da intelixencia, xuntamente co señorío da vontade e da conciencia iluminada pola palabra de Deus. Creo en Deus, Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra. Creo en Xesucristo, seu único Fillo, noso Señor, que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo, e naceu da Virxe María, padeceu no Poncio Pilato, foi crucificado, morto e sepultado, descendeu aos infernos, ao terceiro día resucitou de entre os mortos, subiu ao ceo, onde está á dereita do Pai, e de alí virá xulgar aos vivos e aos mortos. Creo no Espírito Santo, na Santa Iglesia Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, na resurrección da carne, e tamén na vida eterna. Amén. Vámonos todos xuntos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome, veña o teu reino, e fágase a tua vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal.
Xesús dixo que é a luz do mundo. Este é o año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados á cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entre no meu fogar, mais unha palabra túa abonda para me salvar.